Feiras, alumno do Conservatorio Municipal de Ribeira, que acaba de interpretar a peza de Franz Liszt. Moi boas tardes a todos e a todas. Alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, cronista oficial de Ribeira, Xosé María Fernández Pazos, secretario xeral do Concello de Ribeira, Juan Salvero de Valle, secretario xeral da Lingua, Valentín García Gómez, director xeral de Xustiza, José Tronchoni Albert, senador Manuel Ruiz Rivas, exalcaldes Xosé Antonio Ventoso Mariño, Xosé Luis Torres Lomer e Luis Pérez, fillo adotivo de Ribeira, Camilo Carregal Rey, medalla de Ribeira Santos Soujo Bello, alcaldes da Pobra de Caramiñal e de Portodosón, compañeiros de corporación, representantes de todo o tecido asociativo, autoridades, veciños e veciñas de Ribeira. É unha honra para min abrir este acto institucional en conmemoración do 120 aniversario da concesión do título de cidade en 1906 por Alfonso XIII, a Ribeira. Este recoñecemento é a xenerosidade e a nobleza das súas xentes desta cidade. Esta celebración de hoxe reforza a memoria histórica dunha cidade con identidade mariñeira, a nosa historia como cidade e a nosa memoria colectiva. O recoñecemento do título de cidade por Alfonso XIII no 1906 foi un hito que marcou a idade moderna no noso pobo. Acompañando o desenvolvemento industrial e económico da nosa cidade, naquel momento contaba con máis de 50 conserveiras e era o porto xa máis importante da Ría de Arousa. Esta parte deixo tamén para máis adiante para a cronista oficial e para todo o elenco de persoeiros vinculados á cultura e á historia que desvelarán en estes días as primeiras xornadas históricas de Ribeira que os abrimos tamén. Detalles moi interesantes ao longo de toda esta semana. Polo tanto, vos convido e vos emprazo a todos a asistir ás 7 da tarde na sala polivalente deste auditorio, onde tamén se exporá unha maqueta do Santa Isabel realizada por Xosé Antonio Barreiro. Así mesmo, consideramos que era de xustiza aproveitar este acto este día para homenaxear a Xosé María Fernández Pazos, nomeado no pleno do 23 de marzo do 23 por unanimidade da Corporación Cronista Oficial de Ribeira. Fai hoxe justamente 3 anos. Por lo tanto, prego ao señor secretario xeral do Concello que proceda a tomar a palabra e dé lectura á acta do pleno dese día. Secretario xeral. Boas tardes. Juan Manuel Salguero del Valle, secretario do Concello de Ribeira, do que a alcaldesa presidenta Ana María José San Pedro Fernández, certifica que los antecedentes sobrantes desta Secretaría de Cargo despréndese que o pleno da Corporación na sesión ordinaria realizada o día 23 de marzo a 23 adoptou, entre outros, o acordo que de seguido se transcribe. Designación cronista oficial cidade de Ribeira, Xosé María Fernández Pazos. Dase conta ao pleno da Corporación dun ditame da Comisión Informativa da Administración Pública e Relacións Institucionais de data 21 de marzo de 23 sobre a base de unha proposta de alcaldía de data 14 de marzo de 23 que é o seguinte tenor literal. De acordo co artigo 189 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Régimen Xurídico das entidades locais, as corporaciones locais poderán acordar a creación de medallas, emblemas, condecoracións u outros distintivos honoríficos a fin de premiar especiais merecimientos, beneficios, sinalados ou servicios extraordinarios. Asemade, o artigo 190 do mismo corpo regulamentario establece que están facultados os concellos, deputacións provinciais e cabildos e consellos insulares para acordar nomeamentos de fillos predilectos e adoptivos e de miembros honorarios da corporación, atendidos os méritos, calidades e circunstancias singulares que nos galardoados concurran e que serán aplicados con maior rigor en expediente que se instruirá ao efecto. Os nomeamientos de miembros honorarios das corporaciones non otorgarán, en ningún caso, facultades para intervir no gobierno ou a administración da entidade local, pero habilitarán para funcións representativas cuando estas deban exercerse fora da demarcación territorial respectiva. Para concederlos a estranxeiros, requerirase ademais autorización expresa do Ministerio para as Administracións Públicas previo informe do de Asuntos Exteriores. Donde Xosé María Fernández Pazos nació na riberense Rúa do Campo de Marte
e é licenciado con grado en Xeografía e Historia, profesor de ESB e xornalista, labor que desenvolveu na Radio Galega dende a súa fundación en 1985. Foi xefe dos informativos da emisora autonómica, subdirector da emisora, xefe do servicio de teletexto en internet da CRTVG, servicios que fundou en 1995, e responsable da área do servicio de radio exterior da Radio Autonómica. Foi responsable do arquivo sonoro e da web da RTG e do portal dedicado á historia da música. Ao longo da súa trayectoria dirixiu e presentou programas dedicados á actualidade, ao mar, o agro, a inmigración e as novas tecnoloxías, como Código e Banda Ancha, e creou a canle Código TV e a emisora Nostalgia FM no nino de empresas da Universidade de Santiago. Foi ademais asesor histórico á película A Illa das Mentiras e participou na elaboración de programas de TVG. Conta no seu haber con numerosos premios e reconocimientos ao seu labor profesional como Galicia de Comunicación e o Manuel Beiras, entre outros máis de 20. Colaborador da Voz de Galicia, Correo Gallego, Dial Gallego, Diario da Arousa, mantivo durante varios anos unha sección fisa semanal sobre información de inmigración do primeiro xornal en lingua galega, o Correo Galego. No seu haber figuran preto de 100 artigos sobre a xeografía e historia local, e editou varias obras dedicadas á comarca e ao concello. Colaborador de Gran Enciclopedia Galega, participou na redacción de varias obras e publicacións sobre historia e xeografía, entre eles Sálvora, Memoria do Naufraxio, a traxedia do Santa Isabel, que baixa pola súa terceira edición e Santa Lucía de Ribeira, 8 ciclos de comunidade, que recolle a historia de Ribeira e na que colaboraron outra media dúcia de autores. Ademais, publicou colaboracións en obras conxuntas de temática histórica, xornalista e técnica. Actualmente, o seu labor profesional compásínase coa dirección da web códigocero.com ou barbanza.gal e as revistas mensuais Código Cero e o Barbanza. É doutorando da Universidade de Compostelán, facendo investigación sobre a emigración a América nos grupos da Compañía Transatlántica Española, o Santa Isabel e o San Carlos, e mantén a web ribeira.info no que se recolle a historia local. Por cuanto procede, no seu momento propónse a Comisión Informativa de Administración Pública e Relacións Institucionais que, previa deliberación e exame sobre o expediente da súa razón, se emitera dictamen favorable sobre o seguinte. Primeiro, nomear como cronista oficial da cidade de Ribeira a don Xosé María Fernández Pazos, en reconocimiento aos numerosos méritos acreditados para tal fin. Segundo, notificar o presente acordo interesado para o seu coñecimiento e efectos oportunos. Terceiro, facultar tanto ao señor alcalde presidente como a xunta de voceiros e voceiras dos grupos con representación municipal tan amplamente como de dereito fora posible para garantir a plena efectividade do presente acordo. Enterados e enteradas os señores e señoras concelleiros e concelleiras do contenido deste dictamen, sometido a votación ordinaria, o Pleno da Corporación acordou, por unanimidade dos seus 21 membros de dereito, aprobar o dictamen transcrito e, en consecuencia, o Concello de Ribeira aprueba. Primeiro, nomear como cronista oficial da cidade de Ribeira a don Xosé María Fernández Pazos, en reconocimiento aos numerosos méritos acreditados para tal fin. Segundo, notificar o presente acordo interesado para o seu coñecimiento e efectos oportunos. Terceiro, facultar ao señor alcalde presidente e a xunta de voceiros e voceiras dos grupos con representación municipal tan amplamente como en dereito fora posible para garantir a plena efectividade do presente acordo. E para que así conste, resulta os efectos oportunos, así a presente certificación de orde e con visto e prazo da señora alcalde presidenta en Ribeira a 23 de marzo de 2026. Procedemos agora a facer entrega do diploma institucional do cronista oficial de Ribeira, entrega á alcaldesa de Ribeira, María San Pedro Fernández.
Moitísimas gracias, parabéns a Xosé María Fernández Pazos, a calde que dá a palabra para que teña unhas palabras. Señora alcaldesa, amiga Mariola, autoridades, familiares, amigos todos, antes de nada quero expresar a miña gratitude ao Concello de Ribeira que representa este goberno municipal na súa rexedora, a primeira muller alcaldesa da cidade, María San Pedro Fernández. O agradecemento tamén ao senador Manuel Rui Rivas, artífice da proposta do meu nomeamento hai 3 anos sendo alcalde e aqueles concelleiros do Partido Popular, PBBI, BNG, PSOE e Suma que aprobaron por maioría absoluta. 3 son as maiores honras que pode ter un veciño na súa vida en relación coa súa terra natal: alcalde do Concello, fillo predilecto e cronista oficial. A min tócame hoxe recibir este nomeamento da man da primeira rexedora da cidade. Asumo pois o cargo de cronista oficial de Ribeira con humildade e con firme compromiso de poñer o meu oficio ao servicio da memoria desta cidade e da súa xente. Ainda que a vida levoume á capital galega, onde desenvolví a actividade profesional na Radio Galega, da que me honro en ser un dos seus pioneiros, a miña vocación de contador de historias remontase a xa máis de medio século, cando con apenas 16 anos empecé a escribir en El Correo Gallego da man do seu correspondente, que moitos de vostedes recordarán, Antonio Benrey Regueira, máis conhecido polo pseudónimo de Ferio. Lembrábame hai uns días a miña curmá, María Esther Barreiro, cando contactaba con ela para organizar a conferencia que esta semana teremos sobre o seu irmán, Xosé Ramón Barreiro Fernández, como visitando ela os meus pais na Casa do Monumento, preguntaban por min, tendo eu apenas 12 anos, e estes dicíanlle: estado fallado facendo de locutor de radio. Premonitorio. Ribeira estivo presente sempre durante os 40 anos da miña actividade profesional na radio e na televisión pública e non esqueci nunca as miñas orixes. Nacín, porque daquela se nacían nas casas, na rúa Campo de Marte, porta con porta da veciña da do obispo ribeirense Francisco Landeira Sevilla. Os meus primeiros anos de vida transcurren nos aledados dese barrio, ao lado do vello Cine Ribeira, do Malecón, lugar dos nosos xogos dos primeiros anos do meu colexio Pilar, situado moi preto da nosa casa. Despois pasaría ao colexio Santa Uxía, no baixo da sala de festas Cambeiro, vinculados aos meus padriños Esther Rivas e José Fernández Cambeiro, onde meus pais e eu mesmo case que vivíamos as fins de semana e onde se dicía naceron a mitade das paredes do Concello. Despois, o novo colexio Galaxia e o Instituto de Ribeira darían paso á universidade. Ali, co meu curmán Luís, vivimos na casa da nosa tía Boa Maruxa, na que estaba tamén Xosé Ramón Barreiro, para a familia Pepe. Cursei estudios primeiro de biología, en la que a ciencia non era o meu, e pasei as letras como profesor de SD e despois como historiador, rematando como xornalista. A historia precisamente sería o xermo da miña paixón. Primeiro, cando a miña avó materna Ramona, na bella casa do Pombal, contábanos aos seus netos as historias do grande barco que se afundira en Salta, non citaba o seu nome, evidentemente era o Santa Isabel, e das batallas que había entre os piratas e o Pazo de Pombal, na que tanto dicía eran os canonazos que se producían que corrían ríos de metal cara ao mar. Mestura de tradicións e contos populares que quedaron na miña memoria e que anos despois, no bacharelato, despertarían cando un compañeiro trouxo a clase un álbum de fotos de Ribeira de principios do século XX, editado polo Barato de Ribeira. Tanto me impresionaron aquelas imaxes que empecé aí a miña paixón pola historia local. Comecei entonces a escribir crónicas de Ribeira e a recoller datos sobre a cidade e o Concello e publicar artigos, reportaxes e colaborar en libros e facer libros sobre o noso povo. Pero estamos hoxe aquí para celebrar os 120 anos do título de Cidade de Ribeira, un concello nacido por decreto aprobado polas Cortes o 27 de xaneiro de 1822,
que o decía preceptuado pola Constitución de Cádiz. Crearíanse deste xeito os concellos de Ribeira, Palmeira, Carreira e Olveira, si ben non chegaron a exercer a actividade administrativa porque non tiveron tempo para ponerse en marcha. Na práctica, somente existiron sobre papel e únicamente se dedicaban a recadar impostos decretados pola Diputación e a facer as quintas do Servicio Militar Obligatorio. Anos despois, o Real Decreto do 23 de xullo de 1835 ordenaba a creación dos concellos constitucionais e todo o país. As Cortes de Galicia decidiron a fusión de boa parte dos casi 600 que se crearon 14 anos antes, dos que houve avanza había 32, pasando os 4 mencionados a terse que integrar no da Pobra do Carmiñán. Por sorte para a nosa historia non se executou a orde e deixou a Santa Uxía como capital municipal das 8 parroquias existentes naqueles anos, entre as que figuraban Ribasieira, que pasaría uns meses despois de integrarse ao Concello de Porto do Son. Aparecería citado por primeira vez o Concello de Ribeira no Boletín Oficial da Provincia da Coruña o 25 de abril de 1936. O mes que ven fará 190 anos, integrado por 8 parroquias: Santa Uxía, Palmeira, Carreira, Artes, Olveira, Oleiros, Corruedo e Ribasieira. Hai que dicir que non conhecemos de momento os nomes dos primeiros rexedores dos concellos, xa que no caso de Ribeira o incendio da Casa Consistorial devorou os arquivos na noite do 10 ou 11 de abril de 1862, perdéndose naquel día toda a documentación existente desde a creación do mesmo. Citar, eso sí, o alcalde existente en 1841, primeiro do que se ten constancia, Francisco Amado, e no caso dos primeiros concellos só se conserva unha escritura notarial de 1823 que proporcionaba o nome do de Palmeira, José Benito de Ritos y Lial. Avanzamos en 1906. Ribeira recibe o título de cidade. Un ano antes, o diputado Cortes polo distrito de Noia Parrón, don Rafael Gasset Chinchilla, visita a localidade invitado polo seu amigo persoal, compañeiro de partido e alcalde do concello, don José Martínez Fernández, alcalde, por certo, en 9 ocasións. Facío para realizar campaña ás eleccións xerais do 10 de setembro de 1905. Deixaría o Partido Conservador para pasar ao Partido Liberal do compostelán con Eugenio Montero Ríos, que sería presidente do Consello de Ministros o 1 de decembro de 1905. Como é habitual nestes casos, os edís e alcalde que recibiran o candidato lembraron diversas peticións de melloras e beneficios para a localidade que o diputado se comprometeu a cumprir cando chegara a Madrid. Quero neste punto contarles a vostedes de como Ribeira foi cidade, unha historia que contaba o xornalista Raimundo García Domínguez, máis conhecido como Borbón. A anécdota que lle narrara don Victoriano García Martí, ilustre pobrense, abogado, sociólogo e escritor, naqueles tempos estaba en Madrid con apenas 25 anos, e ten lugar cando pasa a ser secretario de don Rafael Gasset Chinchilla, por aquel entón xa ministro de Fomento electo pola demarcación nollesa e padronesa. Visitaba, contaba don Victoriano, don Rafael, de vez en cando a súa demarcación, acompañado do seu séquito de, entre comillados, textual, caciques, e visitou Santa Uxía, onde foi recibido polos membros da corporación. Tras o agasallo da tenda, o alcalde pediu ao seu amigo compañeiro de partido que xestionase ante o Estado as peticións feitas 3 anos antes polo seu predecesor na alcaldía, o palmeirán don Domingo Vila San Pedro, coñecido como o comandante pola súa carreira militar. Entre elas estaba a petición, o 24 de xunio de 1903, da concesión de título de vila e porto de segunda orden, peticións que o rexedor e corporación crían que o pobo mariñeiro merecía en pleno desenvolvemento urbano e industrial. O alcalde de Ribeira, José Martínez, fixo a súa petición de palabra, sin confirmala por escrito. A demanda quedou na memoria do que sería ministro de Fomento, serén vagamente. Así aconteceu que, cando regresou á capital e transcorrido uns meses, o xa ministro non lembraba con precisión o alcance da demanda do seu amigo. Xa no seu despacho oficial, deu instruccións ao mozo Victoriano para que levase a cabo a xestión. O ministro díxolle que escribía ao seu colega de Gobernación rogándolle que concedese o Concello de Santa Uxía de Ribeira o que lle pedira o seu amigo. Que título, señor ministro? Preguntou García Martí.
O grave é que non tomei nota, manifestou don Rafael, e non consigo lembrarme se querían facer a Ribeira vila ou cidade. Podemos pedir confirmación telegráfica acerca de que a que realmente aspiran, apuntou o Pobrense. Non, pois poderían sentarles mal o meu esquecemento, dubidou un instante o ministro. Para evitar problemas, o mellor é indicarle a gobernación que faga a cidade de Ribeira. Ao fin e a cabo, ese pobo o ten merecido. Desde a última vez que o vira, cando apenas era unha gran aldea mariñeira, creceu desmesuradamente. O titular, Cidade a Santa Uxía, esta pouco tardará en medrar o suficiente para levar con toda a dignidade o título que confiamos no termo. Fomentaremos, dixo o ministro, o seu crecemento. Será o mellor estímulo para os pescadores de Ribeira que están facendo do seu porto o principal da Ría da Lousa, e eu, que son da Pobra do Carmiñal, non teño ningún reparo en proclamalo, asinteu o mozo Victoriano García Martínez. Semanas despois, a Gaceta de Madrid, non que antigamente recibía o boletín oficial do Estado, publicaba o 17 de marzo a concesión de porto de segunda orde a Ribeira, e o 23 de marzo de 1906, venres, o título de cidade cun breve real decreto do Ministerio de Gobernación co texto querendo dar unha proba do real aprecio á vila de Santa Uxía de Ribeira, provincia da Coruña, polo seu desenvolvemento da súa industria e comercio, veño en concederlle o título de cidade, dado en Palacio a 20 de marzo de 1906 Alfonso, o ministro da Gobernación Álvaro de Figueroa. Por certo, ese mismo día decretase tamén o título de cidade para a vila de Albaida, en Valencia, emanada a nosa cidade. A nova chegaba á corporación nun escrito remitido polo subsecretario da sección central negociada número 1. A delicia do título foi notificada ao pobo o 28 de marzo. En sesión solemne acordouse colocar na fachada do Concello unha placa de mármore e ilustrar no salón de plenos un retrato de don Rafael Gasset, retrato que creo que se perdeu tras a queima de documentos por parte dun secretario municipal que se quería que o quemara. Por certo, a pesar da creenza moi extendida, Ribeira non chegou a recibir o título de moi noble, leal e humanitaria pola intervención dos seus habitantes na traxedia do vapor Correo Santa Isabel, acontecida fixo este 2 de xaneiro de 1900, hai 105 anos, e do que hoxe gozamos e gozaremos estes días unha magnífica maqueta feita por José Antonio Barreiro, sin dúbida a mellor das realizadas ata agora. Casi mide 2 metros. Se ten oportunidade, veñen a verá. A morte prematura por asesinato do presidente do Consello de Ministros, o coruñés don Eduardo Dato, en marzo de 1921, fixo que a proposta quedara no esquecemento. Esta historia que conto hoxe por primeira vez e que en algunha ocasión narrei a amigos recolle a importancia de manter viva a memoria dos povos. Como dicía o xornalista Ceferino de Blas, o ministro oficial de Vigo e o director durante anos do Faro de Vigo, son as colectividades as que construyen a historia dos povos, pero sen as persoas que os lideran en cada época non adquirirían a pegada que os define. Xunto a este aniversario, este 2026, cúmplense tamén varios outros que ocuparán parte das charlas que coas primeiras jornadas de historia local desenvolveremos esta semana e que agradezco ao Concello polo seu apoio, esperando teñan continuidade en próximas edicións. O golpe de Estado do 36 e o asesinato do xornalista Manuel Luz de Rivas hai 90 anos, unha das vítimas que merecen o reconhecemento e a nosa memoria, e que representa outros moitos veciños que sufriron un tempo oscuro e tráxico ainda hoxe non esquecido. A morte de Valle Inclán tamén hai 90 anos, e a súa vinculación con Ribeira, o nacemento de Xosé Ramón Barrero Fernández, ribeirense, naceu no mesmo ano e presidente da Academia e un dos maiores historiadores contemporáneos do país. Tamén lembramos este próximo mes de abril os 120 anos do inicio da construción, por exemplo, do altar maior da igrexa parroquial e a bendición das imaxes da Semana Santa incluído o Cristo Xacente, altar realizado por Maximino Magariño Rodríguez de Bendaña, escultor compostelán do que o próximo ano cumpriránse 100 do seu pasamento e autor de múltiples obras como o Cristo de Conxo, o altar maior da Basílica de Santa María Maior de Pontevedra, entre outros. Por certo, o autor deixou escrito que era a mellor obra de Santa Uxía que a de Pontevedra. Quede simplemente o apuntamento como anécdota para que saibamos valorar e cuidar a nosa historia e o noso patrimonio. Por certo, quero facer aquí unha petición, espero podamos contar máis cedo que tarde, cun museo á altura da cidade.
e do Concello, no que recoller a nosa historia e o noso patrimonio, sempre que o permitan as actas. En fin, ao final da miña intervención, coa lembranza garimosa aos meus pais, ao meu sobrinho Alejandro, que ausentes, por desgracia, neste acto, e como non, a miña irmán, o meu curmán, e a miña sobrina Cristina, como non a Óscar, pola súa paciencia, e a miña familia e amigos, que aguantaron e aguantan a miña teima e paixón pola historia e polo xornalismo. Froito do cal, siguen vivas esas publicacións que se facían referencia antes como Barbanza e Cordocero, e sobre todo coa paciencia que nos saben a nosa realidade. Remato recibindo con honra e orgullo este reconocemento de cronista oficial de Ribeira, asumindo o posto que o noso insigne don Carlos García Bayón, fillo adoptivo de Ribeira, fixera en 1983 e que na súa trayectoria como mestre, cronista, articulista, escritor e investigador mantivera viva a memoria do Concello unha ampla trayectoria ao servicio da cultura. Era a intención de que unha das primeiras charlas destas xornadas de historia estivera dedicado a él, pero causas persoais impediron que nesta ocasión a familia de don Carlos non poda participar nelas, polo que decidimos aplazadas para a próxima edición. Se algo aprendí nestes anos é que unha cidade existe de verdade cando é quen de lembrar. Por iso, a historia de Ribeira non é só unha sucesión de datas, sino a conciencia de quen somos. Como galego, sabemos que a historia non é un adorno, sino unha maneira de ser. Castelao lembrámonos que se ainda somos diferentes e capaces de existir, non é máis que por obra e gracia do idioma. Eu engadiría hoxe tamén por obra e gracia da memoria e do patrimonio que guardamos da nosa terra. Chego, pois, ao oficio de cronista oficial con un profundo amor a esta cidade, con respecto ao meu predecesor e a humildade de quen é consciente das súas limitacións. Este cargo sirva precisamente para isto, para que Galicia e Ribeira con ela sigan a sentirse a sí mismas a través de súas historias grandes e pequenas. Como cronista oficial, asumo o deber de guardar, ordenar e contar a memoria de Ribeira para o que fomos e para que o que fomos ilumine o que ainda podemos ser. Moitas gracias a todos por a paciencia e por asistir a este acto tan especial para mí. E antes de pechar o acto a palabra da alcaldesa, da primeira alcaldesa de Ribeira, lembro que a continuación imos a proceder a descubrir a placa conmemorativa no exterior de Don Vitorio, para o cal estades todos convidados a salir e logo serviremos un ágape tamén no vestíbulo deste mismo auditorio, co cal tamén estades todos convidados. Ten a palabra a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro. Moi boas tardes e benvidos, secretario xeral da Lingua, director xeral de Xustiza, antigos alcaldes que estades aquí todos nesta tarde, secretario municipal, corporación, compañeros da corporación municipal, cronista, flamante cronista oficial Xosé María Fernández Pazos, fillo adoptivo Ramiro Carregal, medalla de Ribeira, amigo Santos Oujo, alcaldes de Porto do Son e da Pobra, querido Miguel González, gracias por acompañarnos dende o Conservatorio Municipal unha tarde máis, estimados xuíces, patróns maiores, representantes do tecido social, deportivo e cultural do municipio, demais autoridades e, sobre todo, queridos veciños e veciñas todos ribeirenses hoxe. Hoxe é un día de celebración e de lembranza. Aquí, todos juntos, poñemos en valor o 120 aniversario do outorgamento de título de cidade a Ribeira por parte do rei Alfonso XIII. E para min, como decía o amigo Xosé María, unha honra ser a primeira muller alcaldesa desta cidade, do lugar que me deu nacer, do municipio polo que traballo cada día para poder mellorar. Ribeira é moito máis que un topónimo ou que un lugar no mapa. Ribeira é fogar, Ribeira é esforzo, Ribeira é coraxe,
é esencia, é comunidade, é mar. Entre o noso pobo e Ribeira prodúcese un proceso de retroalimentación. Ribeira, a súa paisaxe e o seu mar, eso que foi forxando a nosa identidade e o noso carácter xeración tras xeración. Pero todos e todas nós fomos construindo a Ribeira da actualidade. Nós somos a súa esencia. Se Ribeira é o corazón, nós somos a sangue que bombea con cada latexo. Latexos vencellados ao mar, ao espírito emprendedor, para converternos en cabeza de comarca e un dos principais portos de baixura de toda Europa. Porque recordemos que este título foi concedido gracias ao desenrolo industrial e comercial, algo que hoxe en Ribeira seguimos pregoando con gran excelencia. Ainda que algúns, a xeito da anécdota, quixeran darnos só o título de vila, en Ribeira, querido Xosé María, creo que sempre foi un sitio no que pensamos en grande. E por iso tamén hai sucesos e hai persoeiros que forman parte da nosa historia como pobo e que nos fan ser quenes somos. Algúnas veces, desgraciadamente, infortunios como o famoso fundimento dese vapor Santa Isabel na madrugada do 11 de xaneiro de 1921. Por aquel entón, 4 mulleres, as coñecidas como heroínas de Sálvora, converteronse no claro exemplo do que é a valentía, lanzándose ao mar para participar activamente no rescate dos náufragos. Elas xogaron un papel crucial para a supervivencia de 55 persoas na coñecida como a traxedia do Titanic galego, un suceso do que, por certo, é experto o noso cronista oficial. Mais aínda queda moito por facer, e como un paso máis, mañá será este o coloquio que inaugure a primeira edición das xornadas históricas da man do noso amigo Fernández Pazos. Ese será o coloquio sobre Manuel Lustre Rivas, mestre de xornalistas, onde Ribeira emerge destes profesionais das letras. Un xornalista que é preciso poñer en valor, polo menos a nivel galego, se ven a nivel local, leva o nome dun centro cultural, dunha rúa, e ademais foi nomeado fillo predilecto, sendo alcalde José Antonio Ventoso. Outro ribeirense que é preciso salientar é Xosé Ramón Fernández Barreiro, do que neste ano conmemoramos o 90 aniversario do seu nacimento. Nacido en Ribeira en 1936, dirixiu a Real Academia Galega entre o 2001 e o 2010, etapa na que impulsou a modernización da Academia e a proxección ao exterior. Da súa vida e traxectoria afundaremos tamén durante esta semana. Non quero tampouco hoxe deixar atrás un nome en femenino, un nome que está en plena actualidade como é o de Rosa Crujeiras. Hoxe non nos pode acompañar, pero ela é a primeira muller reitora na historia da Universidade de Galicia, un fito histórico do que damos conta con gran orgullo hoxe. Estes son só os exemplos da trascendencia de Ribeira e dos ribeirenses. Por iso hoxe estamos celebrando moito máis que un nomeamento. Estamos destacando parte da nosa historia, da nosa memoria colectiva. Estamos celebrando a nosa veciñanza, a todas aquelas persoas que fixeron posible a Ribeira que hoxe coñecemos e vivimos. Os nosos maiores que traballaron arduamente e que nos transmitiron os seus valores e coñecementos. Aos nosos mozos, que son garantía de futuro con esa enerxía desbordante e as gañas de construir un mundo mellor. E como non, quero felicitar hoxe a Xosé María Fernández Pazos, pois creo que saldamos unha débeda pendente con el despois de que fose nomeado como cronista oficial por acordo unánime da corporación naquel pleno do 23 de marzo de 2023. Un posto que, como xa indicou, estaba deserto desde o falecemento de don Carlos García Bayón no ano 2003. Fernández Pazos é historiador, é xornalista, é un perfecto coñecedor sobre a evolución do noso municipio, conducia con unha dúcia de textos sobre a historia local. Un dos seus traballos máis distinguidos é Sálvora, Memoria dun naufraxio, a traxedia do Santa Isabel. Se ben tamén nos mantén a todos o día co xornal O Barbanza e coa revista Código Cero. Por iso non é de extrañar que a Corporación Municipal o considerase como a persoa idónea para seguir atesourando e divulgando a testemunha gráfica e escrita da nosa Ribeira.
De feito, desde mañá e hasta o venres poderemos coñecer máis sobre o noso pasado recente coa primeira edición destas xornadas históricas que, por suposto, como xa dixen, inaugurará ele como cronista cunha conferencia sobre un deses grandes persoeiros que é Manuel Os de Rivas. Unhas xornadas que o Gallá teña a continuidade que merecen e a que lles convido a todos vostedes que serán pois na sala polivalente deste auditorio dende mañá martes e ata o venres ás 7 da tarde. A continuación, imos a sair á praza que ostenta o nome de Centenario tras aquela visita que realizaron as súas majestades o 15 de xullo do ano 2006 a nosa cidade para destapar a placa que conmemore o día de hoxe, nese recuperado monolito que foi colocado aquel mesmo día e que volta ao seu lugar como parte tamén da historia de Ribeira. Símbolo, un deles, da nosa traxectoria, da nosa unión como sociedade e do noso orgullo como povo. Sigamos como ata agora, facendo todos e todas xuntas unha Ribeira próspera e humana, que mira con moita positividade ao futuro, pero que non se esquece de quen fixo posible quenes somos. Todos enrolados no mesmo barco, navegando polas augas do tempo, nunha singradura que non perde o norte na rosa dos ventos e que constitúe a escoita da nosa xente. Porque, como ben describiu Manuel Os de Rivas nunha serie de reportaxes que comezou a escribir en 1935 no diario El Faro de Vigo, baixo o título de Perspectivas de la Galicia Marinera, e coa que comezou como punto de partida falando de Ribeira, decía do noso povo de recio presente e magnífico por venir. Que así sexa. Moitas gracias.
Sí, vale.